Un día como hoxe, fai 4 anos que nos deixou Carmelo. Eu quixera, en este acto de lembranza da súa memoria, precisamente lembrar o que foi a trayectoria dunha persoa, dunha trayectoria de compromiso ao longo de toda a súa vida. Unha trayectoria de compromiso a prol da mellora das condicións do ser humano, a prol das libertades, da igualdade, a prol dunha sociedade máis xusta. Na última etapa da súa vida, Carmelo se dedicou a plantarlle cara ao que era a barbaridade de Reganosa. Plantoulle cara e non é retórica. Día e noite se dedicou a esta tarefa hasta o último día da súa morte. E digo que non é retórica, foi real a súa dedicación plena e completa. A Carmelo tocoulle de vivir unha etapa incluso previa ao inicio da loita contra Reganosa, unha etapa que todos vivimos, que hoxe e se denomina como o modelo da globalización neoliberal, donde un poder que é o poder financiero ao longo de anos foi afacéndose cos instrumentos e cos resortes de que tiñan os estados surxidos tras a Segunda Guerra Mundial e que posibilitaron que en este ámbito onde vivimos na Europa pois se desenvolvese o estado de bienestar. Unhos anos difíciles que se explican tamén non só polos medios de persuasión masivo que nos venderon este modelo como un modelo que iba a crear máis riqueza, que iba a crear maior bienestar. Precisamente Carmelo morre cando ese modelo desemboca no que está a suceder hoxe, nunha crisis dun sistema sin precedentes, donde millóns de seres humanos en áreas completas deste planeta son condenados a morte e donde millóns de personas son lanzadas ao mar. Este modelo, como decíamos, pretendía vender como modelo que iba a crear máis riqueza e máis benestar, desemboca en esta situación que vivimos e estamos a vivir. Un poder dominante que pretende en estes momentos manterse, afianzar, reforzar precisamente o seu poder a costa de repercutir os costos da crisis nos ciudadanos e que nos levan a sacar libertades, dereitos, etc., e retrotraernos a épocas decimonónicas. Pois ben, en este período non se explica solo por ese poder, non se explica solo por o papel xogado polos medios de persuasión, sino tamén se explica porque moitos homes, incluso organizacións sociales e políticas, renunciaron no seu momento a dar unha batalla e renunciaron ou se deixaron ir. Pois ben, en todo este contexto, Carmelo foi das persoas que non se deixou ir, sino que presentou batalla, porque realmente que é Reganosa. A planta de gas de Reganosa é a expresión concreta dese modelo de capitalismo salvaxe que arrumba cos dereitos máis elementales da seguridade, da vida, da protección do ambiente en función de unha minoría por e para o seu beneficio. E en esta situación, precisamente Carmelo é un exemplo de loita, de persuasión, de tenacidade, e por eso estamos aquí e recordamos este exemplo, e por eso tamén volvemos a reiterar que nosotros estamos en esta loita, unha loita xusta que ten a toda a súa razón de ser, e seguimos ese exemplo. Eu nada máis senón que decir que esta loita ten toda, digamos, todo o sentido, e na súa medida seguiremos hasta conseguir que ese objetivo, que non é outro que recuperar este medio, esta ría, e eliminar esta amenaza que é Reganosa. Por eso decía antes, recordar, e a mellor forma de rendir tributo á figura de Carmelo é precisamente
seguir o seu exemplo de determinación, de pelea para facerlle frente a esta barbaridade. Nada máis e moitas gracias. E agora vamos a proceder a ofrenda floral.